Polo chan, atado a unha reixa ou enredado pola baranda dunha ponte. Así está o cable do teléfono na Rúa da Escardia, en Vilagarcía. Hai anos que o servizo chega ás casas desta zona a través desta peculiar instalación. Os cables van a rentes do chan ao alcance dos nenos e tamén dos vándalos. Hai cousa dun mes, alguén cortou o cable deixando sen servizo a un milleiro de veciños. A compañía telefónica arranxou unhas presas, deixando incomunicadas a unhas 8 casas. Isto foi hace un mes que cortaron os cables, este cable que vedes por aquí, que baixa tamén así da ponte, e bueno, cortáronse, viñeron a arreglalo, pero quedou aínda peor, porque desde ese día, si a Guillán lle volveron a dar liña, pero a nós levamos sin liña fija desde fai un mes. Maruxa, que está a piques de dar a luz, queixase de non ter nin teléfono nin conexión a internet. Ele é clienta de Vodafone, empresa que se desentende porque di a liña non é súa. Según a estimación de cando podería quedar resolto o problema, o único que chega a casa desta muller son as facturas. Sobrevivindo cun teléfono que neste momento, pois na nosa casa, temos unha situación pois un pouco que necesitamos pois ter teléfono fijo porque é indispensable e non nos dan solución, non hai nin tempo, nin unha fecha concreta na que poidan vir a solucionar porque, bueno, Vodafone di que non é cousa deles, pero que, bueno, a nós siguen nos cobrando as facturas. Máis alá da avaría, na zona denuncian a precaria instalación telefónica. Aseguran que os cables van polo chan e pendurados da ponte dende hai anos. Nos antes pasábamos polo paso a nivel, pero desde que fixeron a ponte, pois en vez de facer as cousas ben como as teñen que facer, pois, xa ves, puxeron todo polo chan da ponte, tirárono por aquí este guindastre como a quen tira unha corda, vai polo chan, a esta muller puxéronlle pois este capuchón aquí na súa alambrada sin pedir permiso ningún e despois pasa polas fincas da xente para dar suministro a máis de 1000, bueno, non sei cantos habitantes pode ter a parroquia de Guillán, pero máis de 1000 sí. Exixenlle a compañía telefónica que instale na zona un tendido cando menos normal. Din que polo de agora non foron a protestar o concello, pero que non descartan vetar na porta de Rabella se de novo desatenden as súas peticións.